Viveiro xa se prepara para a oitava edición da carreira de Montes o 21 e 22 de abril. Para o Concello de Viveiro pois, é unha honra presentar esta, esta carreira. Nos seus oito anos de historia, a Camobi conseguiu unha gran repercusión e unha gran eh, proxección. Destaca pola dureza da prova, porque é unha prova dura, pero tamén pola beleza dos seus paraxes. Este ano temos a presencia dun corredor, dos, o sea, un corredor referente a nivel mundial, Zai Zai Mayek, un corredor marroquí, que tamén este ano será un poquinho a cabeza de cartel que temos para a carreira. Ademais do aumento nas inscricións, este ano conta con novidades. Este ano sacamos unha novedade de carreira de dúas etapas, sacamos a carreira dos cativos, como comentaba Manuel, traemos a, para nós unha persoa que é un referente no, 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 a nivel mundial no mundo do montañismo, que é Ramón Blanco un emigrante de Alí de Viveiro que está en Venezuela. A novedad tamén é a Camovitos Nenos, que é o que falábamos antes, que tamén pois pues, ir implicando xa o, eh, o futuro, non? É, eh, educando pois pues, eh, a, a, canteira da Camovi. A deputación amosou o seu apoio a unha prova con futuro. Un proxecto que pretende un crecemento exponencial, que ano tras ano, edición tras edición, vai medrando e que ten garantías tamén de ir incorporando innovacións durante, durante novas edicións que se vayan realizando. Un novo exemplo de colaboración entre institucións iniciativa privada, o deporte base, eh, as axudas das, das distintas institucións, a colaboración do Concello de Viveiro, a, a calidade da prova e, sobre todo, esa componente social, creo que fan desta prova unha prova referente eh, xa non son esta provincia, sino xa a nivel en todo o panorama nacional. A cita tamén terá fins sociais. Parte da don, don da aportación económica das inscripcións pois a destine desa Asociación Española contra o Cancro, unha, unha causa moi digna. Un evento deportivo que un ano máis será un referente.